A Asociación de Familiares e Enfermos de Alzheimer, a FALU, saiu de novo a rúa no Día Mundial do Alzheimer para concienciar e informar a poboación sobre esta doenza neurodegenerativa é moi importante para nós que nos comprometamos todos con o propio autocuidado, xa que parte dos problemas que ten a enfermidade de Alzheimer veñen polo estilo de vida que levamos tan acelerado, con estrés, con non nos cuidamos alimentariamente, non cuidamos a nosa socialización. A Falu vai máis aló e leva a cabo durante todo o mes de setembro un completo programa de actividades lúdicas e formativas en varios concellos da provincia. Todo o ano estamos aberto tanto na unidade terapéutica para personas en estadio, no primero estadio, como para prevención y, para las familias, para apoyarlas, para ayudarlas, para darles asesoramiento. Lo único que necesitamos es que vengan. A deputación sumouse a celebración da data en apoio de Afalu, entidade coa que colabora xunto as do resto da provincia que atenden a doentes e as súas familias con achegas que suman en total 56.000 euros. A falo eh, pois, que a colaboración que realizamos todos os anos dentro da Deputación desenvolve programas moi orientados a detección precoz deste tipo de, de doenzas non? que afectan, como decía, un número moi elevado de poboación nesta, nesta provincia. Entón, con esa sensibilización, invitando a xente a facer probas con carácter preventivo, pues, eh, creo que se axuda e se colabora seriamente a, por menos, mitigar as consecuencias dunha fatal enfermedade como é o Alzheimer. ¿no? Cerca do 13% da poboación de máis de 65 anos do noso país padece unha demencia degenerativa. A provincia de Lugo é unha das que rexistra maior incidencia polos seus niveis de embellecemento.